compartir un chisco. Espourense acolleu ao longo do 2024 actividades feriais, deportivas e sanitarias, entre outras. Celebráronse 10 feiras que convocaron a 489 expositores e a profesionais procedentes de 51 países. En Espourense non se para nunca, é que temos unhas instalacións versátiles que nos permiten organizar e celebrar todo tipo de eventos. Este recinto está aberto sempre e a completa disposición da sociedade ourensá, así que lles pedimos que nos sigan tendo en conta para os seus eventos. Citas únicas que fomentan a competitividade das nosas empresas e que facilitan contactos internacionais, sobre todo en sectores estratégicos como o termalismo, a enogastronomía, a industria funeraria, o turismo activo ou a automoción. No 2024 houbo 3 feiras internacionais, a metade das celebradas en Galicia durante o pasado ano. Espourense es una herramienta muy buena. Cuando digo una herramienta muy buena, en el sentido de que es un ejemplo de colaboración público-privada de primer orden. Lo estamos haciendo así a lo largo de Galicia en un montón de actividades, o sea, de las sociedades con la Xunta, a través de Impulsa, a través de un montón de iniciativas, porque confiamos en que la iniciativa público-privada pues es un éxito. Pola súa banda, Marta Novoa interveu como vicepresidenta da Deputación, pero tamén en calidade de alcaldesa de San Cibrao das Viñas. Espourense é un exemplo de versatilidade, non? Como ao longo dos anos se foi reinventando e incrementando as súas accións, pois empezaba como un recinto feiral que facía feiras de moitísimos ámbitos, dende o ámbito industrial, o ámbito da prevención, o ámbito turístico, todo tipo de feiras, pero fai uns anos que deu un paso máis non para convertirse nesta unha das pistas non máis importantes de interior de España, non ampliando pois esa versatilidade, como digo, saberse, adaptar aos tempos. O director xeral de Comercio da Xunta resaltou que este recinto ten a capacidade de amosar ao sector as últimas novidades, cun gran potencial para xerar sinerxias de xestión, captación, coordinación e programación de eventos. Importante programar, pero tamén importante facer balance, facer memoria de todas as actividades no ámbito comercial, importante, pero tamén no ámbito lúdico, dando ocupación, dándolle contido a este recinto, no ámbito deportivo, sendo referente no ámbito internacional, xa non só no atletismo, como en outras disciplinas, como pode ser, por exemplo, balonmán recentemente, ou no ámbito da formación. Pechan así o seu primeiro semestre de actividade do 2025, centrándose na celebración de Termatalia en Colombia este setembro.